teñen unha idea diferente da cociña, que é máis relaxada, non tes moita presión, penso que non están conscientes de todo o que pos cando estás nos fogóns. Realmente vanse por eso. Pos chegan aquí e ven a realidade, algúns deciden marchar porque non lles gusta esta situación. Para vos, Yaiza, que dirías que é o máis duro? Pois os momentos de estrés. Cando crees que algo che sale mal, estás aí que crees que non podes máis, pero ao final acaba che saindo. A min tenme pasado que pensar que non chegas a servirlle o plato ou calquer cousa é estresante eso ao final. Tenche pasado, ibas a decir. Sí. Tenme pasado que creo que non chego, ao final o meu profesor dime, sí, chegas de sobra, pero igual estresaste. Beto di que sí, que é o máis duro. O que máis Sí. che chamou a atención por decir, jo, esta profesión ollo, Claro, o margen de error é mínimo. Moi mínimo, é horror casi prohibido.